Continuando co exitoso modelo de recuperación e rehabilitación do casco histórico de Allariz, no ano 2007 iníciase un proxecto de mellora en Santa Mariña de Augas Santas, un pobo con lenda a 6 km de Allariz. A pretensión do Concello de Allariz poñer en valor o núcleo tradicional de Santa Mariña de Augas Santas, mellorando e recuperando o patrimonio existente e creando infraestructuras que permitan a dinamización económica e a mellora da calidade de vida e benestar dos veciños desta parroquia. Santa Mariña de Augas Santas conta hoxe cun aire renovado gracias á mellora de infraestructuras básicas: rede de saneamento, abastecemento, alumeado público, renovación do pavimento, recuperación de espazos de uso público co derrube da antiga Escola dos Mestres ou a construción dun aparcadoiro público. Recuperación tamén do patrimonio revalorizando o entorno da igrexa e o acondicionamento do camiño que leva ao Forno da Santa. Este ano complétase a labor realizada neste pobo coa construción dun local social integrado na rede de locais sociais de Allariz. Este local contempla unha peculiaridade. Alberga, ademais da programación social, unha programación económica basada na recuperación da cestería, tradición artesanal da zona. Santa Mariña convértese así nun referente de rehabilitación e posta en valor do rural.